persoas nas nosas rúas os días 18, 19 e 20. Contamos para ello coa colaboración de todas as entidades locais que se dedican a esta nobre arte. En representación de todas elas, hoxe nos acompaña a asociación máis enteira de Arteixo, Xiradela, é unha das máis novas, Tropicana, que presentará nesta feira un amplo e diversificado programa de bailes que estou segura que satisfarán todos os gustos. Como un anticipo, podedes observar nesta mostra a variedade de vestimentas que se exhibirán polo pobo e que simbolizan cada un dos estilos de danza que imos a reproducir. Ballet, tradicional, vals, tango, africano, tahitiano, swing e, como non, o charleston, tan de moda naqueles anos locos 20. Romina? Sí, iba a decir que Romina hemos celebrar a danza en todos os estilos e sabemos que a danza é unha das primeiras artes que se recoñecen. Toda a humanidade danza de alguna maneira e se di que a danza estaba vencellada nos inicios a todos os rituais, ben de caza, de feiticeiros, incluso religiosas tamén, non? Por eso, a primeira das inclusións o venres pola tarde dancísticas en Arteixo é unha mestura afro-galega. E temos por aquí un traxe que ven da África, que está un pouco escondido, pero que podedes ver, que representa este tipo de danzas, que vai a reproducir perfusión, un grupo que mestura a música e o baile. E aquí tedes un traxe, creo que é de Senegal, según me contaron, tradicional. Eso verdes pola tarde, pero tamén cada noite vai haber outro tipo de danzas moito máis cálidas, moito máis coloristas, moito máis exóticas de alguma maneira. E para ello temos a dous representantes de Tropicana que me gustaría que nos falaran un poquinho que o que van facer ese verres pola noite no escenario da Raza do Balneario. Pues lo que vamos a representar es, digamos, un popurrí un poco de todos los bailes que se hacían entre los años 1900 y 1950, pasando por el tango. Del tango vamos a irnos al Charleston, del Charleston vamos a pasar por el jazz, digamos que el jazz nació del Charleston, después vamos a pasar por el mambo, que viene del son cubano y todo de la zona de ahí. Y vamos a terminar con un poquito de swing, que bueno, hoy, aparte hoy en día está bueno, muy de moda, está volviendo a coger, digamos que popularidad y esto es un poquito todo lo que vamos a representar el viernes hacia la noche. Número 1, a muñeira é a que temos en Galicia. Vamos a representar muñeira, por suposto, pero os bailes en Galicia foron máis adaptados, veo a jota, veo o paso doble, que enriqueceu moito a nosa cultura, e nós tamén vamos a bailar e de tocar ese tipo de músicas, que son músicas boísimas como todas as demais. E o bonito ter representación, e sobre todo, estando en Galicia, pois, arrancar con unha boa muñeira. Eso vai ser o principal. Creo que Xiradela vai pensando un pouco os corpos dos galegos que nos visiten ese día da Panoe pola mañá. Imos a ter outra incorporación, neste caso moi destinada tamén á cultura. O señor Bogué, que nacera por o ano 1800 muy largos e viviu hasta 1900 tanto, pois tamén recolliu, digamos, nos seus cuadros e nos tal, unha serie de danzas da Polinesia, e por eso está Romina como unha representante de Miña Hora Tahití Galicia, que nos explica a ver que danzaban estas xentes por alá con esos países tan cálidos. Ben, pois nos vamos a traer un trociño monaquiño da Expreso Pacífico, concretamente de Tahití. Vamos a representar un cuadro 20, pois basándonos un pouco nas imaxes pois, do Gauguin que é moi famoso, as mulleres tahitianas. Teremos o noso propio Gauguin que nos acompaña e nós, pois eso, digamos que traeremos un pouco o ambiente de Tahití, a música. Tamén tenemos un músico tocando ukelele e, por suposto, bailarinas para mostrar o que eran as danzas tahitianas no 1900. O Centro Comercial Alberto Arteixo fixo máis de punto de saída para este encontro de agrupacións de baile coa banda de música Santiago de Arteixo, e o que vamos a facer é mostrarnos un pouco o que fai cada unha delas nunha tipo pasarrúas que faremos dende arriba de toda a Avenida de Balnearios, se nos deixa o tempo, en a que veredes como van aparecendo as diferentes agrupacións que participan este ano. E a verdad que é algo que nos parece que vai quedar moi chulo, que vai quedar moi interesante e que
que seguro que vos vai encantar.